falar um pouco para o público brasileiro sobre a Galícia, sobre a língua galega e até mesmo a proximidade do galego com o português, com a língua portuguesa. Sim, a formación da lingua de Galicia como nacionalidade son dous procesos paralelos, ¿no?, que teñen lugar no ámbito do reino medieval de Galicia, que incluía a Galicia actual e o norte de Portugal, como é ben coñecido. Entón, o que hoxe Galicia e o que era o Portugal na época medieval, temos unha historia en común dende os séculos 9 e 15 claramente, non? De feito, Portugal é unha escisión, unha separación do condado portucalense do reino medieval de Galicia, que a súa vez formaba parte da coroa de Castela, do reino de Asturias, León e finalmente Castela, non? Pero con unha entidade propia que o reino de Galicia ten dende o século V, en que a invasión xermánica que nos tocou a nós, que son os suevos, crearon o primeiro reino de Galicia, a primeira institución propia do noroeste peninsular que chamamos o reino de Galicia, o reino suevoro, decían elos no noroeste peninsular. Ben, ese é un proceso histórico durante a alta Edade Media que o que hoxe é o norte de Portugal e a Galicia actual vivimos xuntos, non? E creando unha lingua que se manifesta a partir do século VIII como unha derivación do latín vulgar, non? Unha lingua romance que se convirte na fala hexemónica no espacio a que nos estamos a referir, que é o reino medieval de Galicia, pois eso, entre os séculos VIII en adelante, non? Entón, que quere decir? Que quere decir que incluso despois da invasión islámica no ano 711 o reino medieval de Galicia mantén esa unidade, nese caso formando parte do estado visigodo peninsular, e temos en común esa creación de esa lingua propia que é o romance que chamamos galego-portugués. Partimos da base de que a creación dunha lingua propia non é un fenómeno superestructural exclusivamente nin gratuito, non? Senón que reflexa unha identidade territorial, social, económica, é dicir, unha sociedade que xenera unha lingua nova, neste caso derivada do latín vulgar, é porque se trata dunha sociedade moi interconectada e diferenciada a través da súa fala coas comunidades veciñas na Península Ibérica. Entón se crea primeiro unha lingua falada. E o máis interesante dende o punto de vista histórico é que despois da separación de Portugal, é dicir, que despois de que o condado portucalense con Afonso Henriques creara un reino propio, o proceso unitario de formación nacional entre o norte de Portugal e Galicia continúa, e esa lingua común na fala transfórmase nunha lingua literaria, do que chamamos pois a lingua galego-portuguesa, que será hexemónica no reino de Galicia, xa sin Portugal, pero tamén no propio Portugal, no norte de Portugal, hasta o século XV. Quer decir que no momento en que o antigo reino medieval de Galicia estaba dividido entre dous reis, unha parte pertenecíamos á coroa de Castela e outra parte pertencía á nova corona de Portugal, pois a pesar deste cambio de tipo superestructural,
a lingua en común que nos diferenciaba do resto da Península Ibérica foi quen de crear a lírica galego-portuguesa, é dicir, unha lingua literaria que incluso tivo unha gran influencia ata o século XIII na corte de Castela, e que foi a mesma lingua de administración naturalmente no Reino de Portugal. Quero con isto decir que a historia común que temos Galicia e Portugal na época medieval pois deu lugar a unha lingua común, o galego-portugués, e ao que eu chamaría a nacionalidade galego-portuguesa na Idade Media, porque non foi un caso aparte especial, senón que todas as nacionalidades que durante a Idade Media se formaron na Península Ibérica temos en común, menos Castela. Carlos, é o seguinte, nós tivemos um probleminha aqui da conexão. O senhor pode voltar um pouco? Eu escoito perfectamente. Eu escoito-te perfectamente. Eu vou te pedir para repetir que parou a questão da separação das línguas. Quer dizer, eu perdi provavelmente os últimos 30 segundos, 1 minuto no máximo da sua fala. 1 minuto para? Não, eu perdi, deu uma travada aqui, eu tive um probleminha na conexão. Sim. A fala, o que você acabou de falar, o que falou há pouco, agora há pouco eu perdi. Eu vou pedir para repetir o finalzinho da sua fala. Que non entendín ben, non entendín o que queres decir. É unha pregunta, me estás a facer unha pregunta? Queres preguntarme algo? No. Yo estoy a hacerle una demanda, si posible, puedes, por favor, repetir las últimas cosas que hablaste. De acuerdo, non, vale. Entendido. Bueno, vale, se perdeu o son, non? Vale. No, estaba explicando que esa nacionalidade galego-portuguesa que se formou na alta Edade Media, pois sufriu unha escisión política, é dicir, no ano 1139 se creou o Reino de Portugal. E a pesar deso, a realidade diferenciada, non solamente cultural, sino tamén social, económica, territorial, etc., continuou a súa marcha. E aínda que pertencíamos o norte de Portugal e Galicia a coroas diferentes, fomos quen de culminar o proceso de formación da nacionalidade medieval galego-portuguesa, transformando a fala galega nunha lingua literaria de unha grande importancia na Península Ibérica, porque xenerou pois toda esa lírica, os cantares, as cantigas de amigo, as cantigas de maldicer e todo eso que coñecemos. Foi unha lingua preferente na corte de Castela, sobre todo con Afonso X para facer poesía, etc. E esa é unha creación común, a pesar da separación entre dous reis da antiga nacionalidade galego-portuguesa. E remataba dicindo que isto de que unha nacionalidade como a galego-portuguesa se cree pertencendo a dúas ou máis monarquías non é un caso excepcional para o do noroeste peninsular, é común no resto da Península Ibérica. É dicir, que o País Vasco na época medieval pertenceu a Coroa de Navarra, a Coroa de Castela, a Francia, o País Catalán perteneceu tamén a Francia, a España, a Corona de Aragón,
fundamentalmente e a Francia, non? E así nós pois tamén nos dividíamos desde un punto de vista político entre dous estados, non? O estado castelán e o estado portugués. E por que iso? Iso é porque o estado na época medieval era tremendamente débil en toda Europa e permitía que a sociedade civil creara realidades nacionais diferenciadas, o que chamamos as nacionalidades medievais, a marxen da superestructura política, é dicir, atravesando diferentes estados medievais. E iso é a gran obra en común que tiveron galegos e portugueses durante a época medieval, xenerando unha lingua, unha nacionalidade común, a nacionalidade galego-portuguesa, que logo se separou a partir da creación do Estado moderno. Ao crearse o Estado moderno entre a coroa de Castela e Aragón por un lado e Portugal polo outro, pois se crearon fronteiras e xa, a partir dese momento, o galego e o portugués evolucionaron de maneira algo diferente. Aínda nos podemos entender, pero é ben certo que nos séculos XVI, XVII, XVIII, etc., o portugués se transformou nunha lingua irmá, certo, do galego, pero tamén diferente, se cadra, porque o galego está máis influído por castelán, non? Tamén vos, en Portugal, a min nunha visita hai un tempo a Brasil, a Paraíba, tamén estuve en Sao Paulo, en varios sitios, me decían os taxistas, cando falaba galego, me decían que ben fala usted o portugués. É dicir, que lle parecía que era máis portugués que o que falades vos, non? Cando eu falaba galego, que naturalmente na fonética e no léxico ten unha influencia grande do castelán, pero sigue sendo unha lingua diferenciada. Mais nada. Sim, é verdade, até dados mais, digamos, da conexão entre Brasil e Galícia, por exemplo, a imigração do século XX espanhola para o Brasil, ela é majoritariamente galega, quer dizer, do norte de Portugal e da Galícia. Quer dizer, tem aí laços que vão até mesmo além da proximidade da língua. Así é certo, pero tamén o que estamos a decir hoxe, debo decirlo, que cando visitei Brasil, as veces que visitei por razóns académicas Brasil, procuraba ir aos museos e me din conta que esta orixen remota do portugués en Galicia, relacionado con Galicia, é moi esquecida, incluso no Museo da Lingua, creo que Sao Paulo, deso non se fala nada, se fala da literatura medieval, pero tamén en Portugal tamén hai unha tendencia na historiografía a non falar nada de esa historia común entre galegos e portugueses. De feito, na época antiga e incluso na alta Idade Media, antes do nacemento de Portugal, simplemente se fala do noroeste peninsular. É dicir, que hai se renega de ese pasado común con Galicia, e iso ten que ver no marco do Reino de Galicia, e iso ten que ver, creo eu, máis que nada coas enemistades que se crearon xa ao final da Idade Media, e o feito de que o Estado portugués e o Estado español viviron moi de costas o un do outro, non? E iso crea ese efecto de non querer saber nada dese pasado común, non tanto con Castela como con Galicia, cando constituímos a nacionalidade medieval galego-portuguesa. Hai outro sector, naturalmente, da historiografía portuguesa que si o recoñece, sobre todo medievalistas como Matoso e outros, non, que si saben, porque estudian
e teñen relación ou tiveron con Galicia e saben que temos ese pasado común. Eu son de Vigo, polo tanto un pouco na fronteira con Portugal, e ali chegaba esa... nas viaxes que facíamos a Portugal escoitábamos ese refrán que di que de España nin bon vento nin bon casamento, sabes? E iso é o que nos perxudicou aos historiadores que queremos demostrar que temos un pasado común, o Galicia e Portugal, que durou séculos e que xenerou unha lingua propia que é o galego portugués. Eu sou neto de portugueses. E aquilo, né, aqui no âmbito da colônia portuguesa, no âmbito dos imigrantes portugueses e espanhóis se dão bem. Mas visitando Portugal, encontrando os parentes de lá, a gente sente a rivalidade, mas a rivalidade com Castela, né? É muito, até hoje, muitas das vezes até se refere em Castela, inclusive, como você falou há pouco, de Castela só vem maus ventos e maus casamentos. Sí, de España, o Castela, sí é certo, pero claro, a nós hai quen nos mete no mesmo saco, non? É dicir, realmente, pois Portugal históricamente non ten unha historia común con Castela, pero sí con Galicia, porque Portugal nace de Galicia. E entón, que culpa temos nós, non? Nos esforzamos en manter ese lazo, esa relación galego-portuguesa. Non solamente os lingüistas, os filólogos, non, por suposto, sino tamén os historiadores que facemos historia de Galicia e que sabemos que a nosa historia, por exemplo, hasta a separación de Portugal do Reino de Galicia e da Coroa de Castela, pois a historia é común, polo tanto as fontes históricas, a bibliografía é común, incluso para a antiguidade, non? Porque para o período megalítico, para o período da cultura castrexa, para o período romano, temos unha historia común, fontes para estudiar esa historia en común, historiografía e bibliografía en común, polo menos ata o século XII. E eu creo que tamén ata o século XV, porque a pesar das diferencias de nacionalidade política como nacionalidade histórica, pois seguimos tendo tanta relación que fixemos unha cultura en común. De feito, os estudios que fixen da fronteira entre Galicia e Portugal, na época medieval, cheguei á conclusión de que non existía. Bueno, a fronteira medieval era moi débil porque os estados eran moi débiles, non? Pero que entre Galicia e Portugal non existe. Hai mobilidade, os señoríos do sur de Galicia teñen terras e vasalos no norte de Portugal e viceversa. Hai comercio común, é dicir, é como unha ponte pola que un río, a agua dun río pasa, e iso foi a realidade nacional galego-portuguesa hasta a formación do Estado moderno, é dicir, ata os reis católicos en España e eu que sei, ata Afonso V en Portugal. Eu também, essa questão da fronteira, tanto pesquisando no mestrado como no doutorado, eu tive que abordar e abordei a fronteira entre Brasil, Argentina, o que é hoje Uruguai, e a gente vê também aqui na América do Sul, no século XVIII, no século XIX, uma mesma cultura que pega toda essa região, redes de compadrio, quer dizer, uma questão também dessa porosidade das fronteiras. Assim é. Né, que é um fenômeno em toda a historiografia mais recente, até sobre fronteiras e tal, busca salientar isso, né? E assim, ainda sobre a Galícia, a gente está conversando, né, sobre a Idade Média. Ainda sobre a Galícia, você poderia falar sobre as epidemias na Idade Média galega
E quais as semelhanças e especificidades com o restante da Europa? Bueno, sobre todo temos que falar da chamada peste negra de 1347, naturalmente, non? Nos efectos e nas causas e na difusión desta peste negra non hai diferencias esenciais entre Galicia e o resto da península e entre a península ibérica e o resto de Europa. Tratouse dun fenómeno eminentemente global. O occidente medieval pois era unha unidade cultural con unha macro comunidade con un sistema social compartido que foi o feudalismo e con mentalidades e elementos culturais compartidos e ademais que estaba moito máis comunicado do que se pode pensar e máis sobre todo para Galicia, porque aquí está Galicia construíse ao redor de Santiago de Compostela, onde se descubriu o sepulcro de Santiago Maior. Foi unha invención, pero unha invención portentosa que cambiou a historia, non? Entón, ese camiño de Santiago é o primeiro itinerario de peregrinación europeo e foi a vía de comunicación entre todos os países de Europa máis importante na Edade Media, superando en como vía de peregrinación ao longo da Edade Media, superando a peregrinación a Roma e a peregrinación a Jerusalén. Quero decir con isto que en Galicia estábamos ao día de todas as novedades, non? Como a revolución comunais no século XII e logo, pois, no século XIV a peste negra. Hai datos de que demostran que dende o propio ano de 1347 aquí temos a peste en Galicia. Eu quería aportar dous datos relacionados con conflitos sociales da miña investigación que teñen que ver coa peste, non? Un é que en 1421 en Ourense, na cidade de Ourense, resulta que a Igrexa había castigado a cidade cun entredito. Entredito é que non se podía non había misas, non había bodas, nin bautizos, nin enterros, ningún oficio religioso, como castigo porque nunha revolta os veciños mataran ao bispo e non se descubrira o culpable, non? Entón estaban castigados con que non podían, por exemplo, enterrar aos mortos, non? Non se podían enterrar os mortos. E aí é onde nos enteramos que había peste no ano 1421 e un dos moitos rebrotes que tivo a peste de 1347 e necesitaban poder enterrar os seus mortos que non sabían onde metelos e enterrarlos naturalmente en chan cristián. Outro exemplo é 1467, que é o ano da grande revolta dos irmandiños en Galicia, sobre a que fixeu a miña tese de licenciatura, a miña tese de doutoramento. Tamén na documentación da Catedral de Ourense hai nas actas capitulares hai unha noticia da peste en 1467 porque transcriben un remedio natural para a peste que se titulaba Jesús contra pestilencias. Recomendaban pois grans de loureiro e leite de figueiras para matar o bicho, non? Quero decir que aquí temos datos que indican que foi moi importante, igual de importante que no resto de Europa, para cambiar o sistema socioeconómico e o sistema sociopolítico que será unha das consecuencias da peste negra do século XIV. Certo. Algo mais em relação a esse período ou posso prosseguir? Perdão? Algo mais
mais sobre esse período ou posso prosseguir com as perguntas? No, seguimos coas preguntas, sí, co esquema que tú... Ok. Si é que non, se non Sim. falamos solo de... Não, tá ótimo, tá ótimo. Eu vou te perguntar ainda sobre as pandemias, perdão, sobre atualmente, hoje em dia, há pessoas que associam a peste negra somente à Idade Média. Então você poderia falar um pouco para a gente sobre a peste bubônica em outros períodos históricos? Sí, bueno, chámanlle bubónicas porque saían uns bubóns, unha especie de tumores nas axilas e noutras partes do corpo, non? Pero agora se sabe que a peste bubónica pois é consecuencia, incluída a peste negra, do bacilo Yersinia pestis, non? Que se descubriu no ano 11 deste século, claro, nunha investigación xenética en Londres sobre os restos de un cementerio da época da peste que ali había, non? Entón, como xa se supoñía, pero se verificou empíricamente, xenéticamente, se trataba da Yersinia pestis, non? Ten un orixen asiático e é de moi longa duración. A primeira peste bubónica importante é a no século VI, a chamada Justiniana, que alcanzou todo o imperio bizantino. Falo solo das máis importantes, non das que tuveron unha trascendencia global. Logo a segunda é no século XIV, como dixemos, a peste negra, tamén de orixen asiático, pero que afectou moi especialmente a Europa. A transmisión, eles non sabían de onde viña, pero agora sabemos, desde hai moito xa se sabe que era transmitida polas pulgas dos ratos, non? Que viaxaban pois nos barcos, polos camiños, etcétera, e que pasaban, esas pulgas pasaban o bacilo da peste aos humanos, como hoxe en día aínda co COVID-19, é dicir, estamos sempre co problema dos virus e das bacterias que nos pasan os animais aos humanos, non? Logo a terceira gran peste bubónica foi a mediados do século XIX en China e India, e a mediados do século XX se atopa xa unha cura para a peste bubónica. Ainda había, pois atopaban rescoldos desa peste no século XX, pero coa cura a mediados do século pasado, pois ese problema se resolveu para sempre, como no caso desta peste, como nas outras pestes e epidemias que sufrimos ao longo da historia, que fundamentalmente no século XX se descubriron vacunas e se resolveu o problema, mentras estiveron pois generando epidemias intermitentemente ao longo de séculos, como vemos no caso da peste bubónica. E ainda sobre as pandemias, eu vou te pedir para falar um pouco sobre as pandemias ao longo da história. Bueno, eu neste caso o que faría sería explicar as pandemias como síntoma, causa e consecuencia, é dicir, síntomas, causas e consecuencias comuns para o conxunto das pandemias que asolaron, en fin, as sociedades humanas dende a época antiga ata hoxe en día, ata o século XXI. O síntoma é de que algo vai mal na relación da sociedade coa natureza, ou que algo vai mal no interior das propias sociedades, e iso xenera un problema coa natureza que
se demostrou ao longo da historia non é un axente pasivo, senón que é un suxeito histórico e que reacciona ás agresións e ás diferentes circunstancias como un protagonista máis da historia. Agora non se pode decir, como incluso defendía o gran Mark Bloch, no? De que unha cousa é a historia do pasado en general e outra cousa é a historia que é a historia do pasado humano, é dicir, separando o pasado humano do pasado natural. Hoxe, gracias tamén ao movimento ecoloxista e a investigacións máis detalladas das epidemias e outras catástrofes naturais, sabemos que a historia da humanidade e da natureza está íntimamente ligada, pero non só como se pensaba antes, a partir do século XIX principalmente, e da Ilustración incluso, porque nós usamos a natureza para a poñemos a noso servicio, a usamos para cubrir as nosas necesidades, senón porque a natureza tamén ten a súa propia dinámica autónoma e se aproveita ou nos prexudica aos humanos según señan as circunstancias, non porque teñan consciencia de facelo, pero fan de todas as maneiras. É unha práctica histórica porque o medio natural ten tamén a súa historia, tamén está vinculado á historia humana e é unha parte tan activa respecto dos humanos pola parte deles como a nosa sobre os elementos naturais pola parte que nos corresponde, no? Polo tanto, algo vai mal cando unha pandemia pois arrasa con todo nas sociedades humanas dende o século II ata o século XXI, non? E iso ten que ver co segundo tema, cas causas. As causas das pandemias son en gran medida consecuencia da acción humana. Vou poñer dous exemplos. O caso da viruela, que xunto coa gripe e co sarampión, como sabemos, aniquilaron a boa parte da poboación indígena en América Latina despois da conquista e durante a colonia, no? Entón, eso normalmente se denomina a epidemia da viruela en América Latina, aunque hubo outras infeccións de outras bacterias e virus que, bueno, se di que non foi voluntario por parte dos españoles, pero unha vez que se viron os primeiros efectos, pois seguro que os conquistadores non choraron demasiado, non? Porque eso permitiu, digamos, o control de toda a América Latina, do territorio e sus recursos naturais con maior facilidade, inda que sea moi duro decilo, moi duro recoñecelo. Os conquistadores, foran españois, foran portugueses, foran anglosaxóns, pois estaban inmunizados justamente cos virus estos e coas pandemias, porque justamente xa sufriran este problema nos seus países respectivos e chegaban a América inmunizados, ¿no? E ese é un exemplo de como, en definitiva, a acción humana, é dicir, a conquista e a colonización de América, xenera a pandemia, neste caso da viruela, da gripe, do sarampión, porque foi todo xunto. Outro exemplo é no caso da guerra da Primeira Guerra Mundial e a peste de 1918, creo que falaremos despois. A guerra ten unha íntima relación co desencadenamento da gripe mal chamada española. E hoxe en día todas as investigacións que se están a facer sobre o coronavirus indican que, bueno, que ven dos mórcegos, ¿no? Como sabemos, que son inmunes pero transmiten o coronavirus, que está matando neste intre a tantísima xente en todo o mundo, ¿no? Pero tamén se está demostrando que a acción humana para poñer fin ao hábitat dos mórcegos ten moito que ver
con esta expansión dos mórcegos cara a centros habitados, a centros urbanos, con eles vai este virus que, como sempre, iniciou o contagio cos humanos en China, pero hoxe o temos, en Asia, non sabemos exactamente en China, en Asia, probablemente en China, e hoxe o temos en todo o mundo. Por lo tanto, hai unha responsabilidade no tocante ás causas das pandemias da sociedade humana. E, por último, as consecuencias. As consecuencias son claras, é dicir, as pandemias, polo regular, coinciden, provocan ou incitan ou agravan momentos de crise política, social e económica. Sempre teñen unha relación directa, sean guerras ou señan, como por exemplo, está ben estudiado para a pandemia de 1347, que antes que fora o gran contagio en toda Europa de esta peste, xa empezaba a dar sinales de esgotamento do sistema feudal. Entón, a peste negra o que fixo foi acelerar o proceso, e por eso que hoxe en día coñecemos o inicio da crise do feudalismo, pois polo impacto da peste negra, aínda que o proceso de esgotamento do sistema feudal e das súas contradicións era anterior. E o mesmo se pode decir hoxe en día. É evidente que a epidemia do coronavirus é unha consecuencia da crise da globalización e agrava a crise desta globalización. Penso que ao final hai unha pregunta sobre o futuro despois do coronavirus, se acaso volvemos a falar deste tema. É dicir, que o tema das pandemias é unha parte importante da historia humana, porque é inseparable da historia natural, incluídas bacterias e virus, pero tamén é importante porque é consecuencia en grande medida da acción humana nos diferentes momentos históricos, e a pesar de todos os avances que houbo da revolución industrial, da actual revolución das comunicacións e todo eso, aínda non somos capaces como sociedade humana de resolver o problema da nosa relación con o noso entorno natural e os problemas que xeneran tantísima desigualdades e que tamén teñen que ver coa expansión, estas desigualdades, coa facilidade que ten para a súa expansión, teñen para a súa expansión todas estas pandemias. Pois é, na sua fala anterior, você mencionou a questão da gripe de 1918, que essa gripe de 1918, em boa parte dos países, a gripe espanhola, que de fato de espanhola ela só tem um nome. Quais foram os impactos da gripe espanhola, da gripe de 1918 na Península Ibérica? Bueno, a min esta pandemia sí que me afecta personalmente, porque a miña avoa paterna, Xoana, morreu o mesmo ano que naceu meu pai, morreu pola gripe chamada española, que deberíamos chamar norteamericana, porque as investigacións últimas están demostrando que o virus da gripe española estaba activo xa no ano 1917 en Estados Unidos, sobre todo no exército norteamericano, xa se estendera a varios campamentos e chega a Europa en 1918, en agosto, coas tropas norteamericanas que viñan a participar na fase final da Primeira Guerra Mundial. Chegan, digamos, 3 meses antes do final da Guerra Mundial, da Primeira Guerra Mundial. Bueno, digo que realmente viu de Estados Unidos esta gripe a Europa, e o que pasa é que en España
a prensa publicou que a existencia da gripe que estaba censurada no resto de Europa e pola guerra. E como aquí non había guerra porque España era un país neutral, pois saliu a luz pública o que estaba a pasar coa mortandade esta, e entón dixeron dela que era a gripe española, unha injusticia histórica. A España chegou máis tarde que a outros países europeos. España tiña naquel momento 20 millóns de habitantes, é dicir, menos da mitade, hoxe temos 47 millóns, menos da mitade que hoxe en día, e produxo 200.000 mortos, que é moito, non? No mundo inteiro se fala de millóns de mortos pola gripe de 1918, se fala de 20, de 40 millóns. A verdade é que non é a miña investigación, non sei hasta que punto esos datos son precisos, supoño que sí, porque as referencias parece que son válidas, etcétera. Por lo tanto, se trata de unha devastación demográfica como nunca viviu a historia de Europa, non? A gripe de 1918 que se uniu a todos os destrozos creados pola Primeira Guerra Mundial, e polo tanto unha gran catástrofe, a catástrofe da guerra por un lado, e logo a catástrofe da epidemia, como decía, que atruxo a guerra a Europa, é dicir, os soldados norteamericanos que desembarcaron en Brest, non? E o efecto é moi claro, é dicir, todas as consecuencias da Primeira Guerra Mundial e particularmente a epidemia de 1918 gardan unha relación directa coa crise económica de 1929, porque eso acontece pois unhos anos despois. A gripe española chamada española está activa hasta o ano 1920, ¿no? Pero activa en plena actividade, quero decir. Porque 9 anos despois está a crisis que ten as súas motivacións económicas, pero tuvo, como sabemos, tamén unhos devastadores efectos sociais sobre unha poboación europea, en este caso, que estaba xa moi debilitada pola Primeira Guerra Mundial e pola peste de 1918. Prosseguindo, já indo para a nossa reta final, a última pergunta, te perguntar como está esse período de pandemia, de uma maneira geral, na Espanha. Até tem sido muito noticiado, inclusive aqui no Brasil. Há pouco tempo eu estava em Israel também estavam noticiando muito da Espanha. Enfim, como está esse tempo de pandemia, de uma forma geral na Espanha e de forma específica na Galícia? E quais as perspectivas para o futuro? Bueno, gusto, como se di en portugués, gusto moito de que faga sempre referencia a Galicia, ¿no? Porque normalmente tratándose de como a pandemia un fenómeno global, en fin, o protagonismo do Estado español é total neste momento, pois que te acordes de que estamos en Galicia por este lado do diálogo é moi importante e demostra hasta que punto pois está en ti esa ascendencia galega remota da que falábamos na primeira pregunta, non? Ben, en Galicia a pandemia do COVID-19 está afectando pouco, o sea, menos que noutros lugares de España. Probablemente, bueno, onde máis afecta son nas grandes cidades, Madrid e Barcelona, e nas comunidades autónomas, nacionalidades e rexións máis pobladas,
con maior concentración da poboación. Aquí en Galicia aínda o mundo rural ten un peso grande, as cidades son dun tamaño máis ben pequeno e hai bastante dispersión da poboación. Eu mismo vivo nunha aldea aquí perto de Santiago de Compostela e así moitos que nos arredores das cidades pois non vivimos no campo, non? E traballamos no campo, vamos, quero decir, non co sacho, non? Eu no meu caso co ordenador traballo no campo, desde o campo. Entón, decirche nese sentido que o problema aquí non é tan grave como noutros lugares de España, pero en España é grave, non? Porque no día de hoxe temos 24.000 mortos, non? Nun país de 47 millóns de habitantes. Claro, é unha proporción 10 puntos menos que a gripe do ano 1918, non? Pero de todas as maneiras chégalle ben, como decimos aquí. Por fortuna en España a pandemia está retrocedendo agora. Onte o goberno decidiu iniciar o proceso de desescalada que chaman aquí, é dicir, de superar o confinamento no que estamos de hai mes e medio e empezar a sair á rúa e a abrirse os comercios, etcétera, non? E ese vai ser un proceso de mes e medio. Pensamos que ao finais do mes de xuño estaríamos no que agora se chama a nova normalidade, e a semana que ven, o luns que ven, 4 de maio, empezas a fase cero dese proceso. De feito, xa os nenos puideron onte salir á rúa acompañados dos seus pais nun momento por momentos breves, etcétera, non? Por lo tanto, parece que estamos no final do momento peor, porque a pandemia sigue e seguirá ata que se atope unha vacuna, e se pensa que pode estar unha vacuna preparada a finais deste ano. Por eso o xeito final desta desescalada é chegar a unha nova normalidade na que seguirán tomándose precaucións, probablemente coas máscaras habrá que seguir paseando, os bares e os restaurantes pois agora mesmo teñen que reducir a 1/3 o aforo para garantir a distancia de 1,5 metros, 2 metros entre as persoas, e todo eso de alguna maneira continuará ata fin de ano, porque a derrota final do virus non terá lugar ata que, naturalmente, ata que se atope unha vacuna. Agora, afortunadamente, nos temos o que non tiñan os humanos coas pandemias anteriores. Temos unha ciencia moi avanzada, non solamente no plano da investigación, sino no plano clínico tamén, no plano farmacéutico tamén. Temos uns estados que en maior ou menor medida son estados de benestar, uns máis que outros, e, en fin, capital suficiente para poder decir que nun plazo dun ano, como se está a decir, podemos ter unha vacuna. Antes, por exemplo, no caso da gripe española, na Primeira Guerra Mundial a truxeron os norteamericanos, pero na Segunda Guerra Mundial os norteamericanos a truxeron a vacuna. Por lo tanto, hai unha diferencia de 15 anos ou así, non? É dicir, quero decir que agora nun ano podemos ter unha vacuna e con eso pois simplemente vacunarse. Non sei se será preciso vacunarse como na gripe todos os anos, etcétera, pero estará o problema resolto mentras estamos vivindo os efectos da pandemia como vimos falando ata agora.
Neste caso, o efecto para España e para toda Europa é unha pavorosa recesión. Se fala de un descenso de hasta do Produto Interior Bruto de ata 8 puntos, non? Según países vai haber diferencias, e un desemprego, un paro pois que alcance pois cifras iguais ou maiores que a crisis do ano 2008, etc. O que podemos estar seguros visto dende España, porque temos a fortuna de ter un goberno con sensibilidade social, que tamén en Europa agora é maior que cando foi a crisis do ano 2008. Porque todos sabemos que a crise do ano 2008 deu lugar a un período de austeridade e de recortes concretamente na saúde pública, no mundo da investigación, no mundo da educación, etcétera. Deu lugar a un paro enorme que posiblemente agora o superaremos ou podemos superar, e toda esa xente foi abandonada a súa sorte polo Estado, que se preocupou máis que nada por salvar os bancos e por contentar a grupos económicos e políticos dirixentes. Pero tamén aprenderon os Estados europeos que así non se resolve nada, porque con tanto paro e con tantos recortes, a partir do ano 2008 o único que se conseguiu é unha recesión maior da que se podía pensar, co cal a economía pois retrocedeu e naturalmente os traballadores non tiñan traballo, pero tamén se resentían as empresas de esa recesión. Aprendendo de todas esas experiencias, hoxe podemos decir que se está afrontando dende xa toda a crise económico-social que xenera o coronavirus de maneira distinta. Non vai haber nin está habendo austeridade. O gasto público para resolver os problemas sociais e os problemas económicos que se está prevendo é gigantesco, enorme, e uns estados máis que outros, en España, dos que máis, polo goberno que temos, se está creando un escudo social para que non señan, digamos, os de sempre os que paguen as consecuencias, neste caso, da crisis económica social xenerada